imos a interpretar unha muiñeira da parroquia de Sabaxáns, no concello de Mondariz. É unha peza baseada en dúas recollidas feitas no ano 1994. Nesta zona, os gaiteiros e as pandereteiras influenciábanse uns aos outros, dando lugar a temas conxuntos, como é a melodía desta muiñeira, ben coñecida dentro dos amantes da música tradicional. Os arranxos están feitos por Xanquín Xesteira. Agardamos que vos guste. Gracias.